Portosín afronta as últimas semanas da campaña do Bocarte con mellores resultados do esperado. Con bons prezos e tamaños grandes, dende a confraría poñen a mira xa na campaña da sardiña. Case 20 barcos de Portosín levan meses traballando en augas vascas recollendo Bocarte. Agora, a 3 semanas do peche da campaña, os resultados son mellores do agardado. Aínda que o prezo xa comezou a descender, segue aínda así rondando o 1,50. Aquí en Portosín temos a flota, a mayoritaria flota, temos toda no Cantábrico, que xa subiron en marzo, 1 de marzo, para a campaña da sarda, e a continuación chegou a do Bocarte. Na cal, polo que falo cos armodes todos os días, foi unha campaña bastante aceptable, con uns precios bastante aceptables, que agora sí é verdad que están collendo un pouco máis baratas, estaba indo 2 euros, 3 euros, agora está indo un 40, un 50, e que, bueno, que o balance da campaña foi favorable. Nós en Portosín somos 23 embarcacións de cerco, da cal aquí ahora mismo traballando, quedan as de Pequena Eslora, que son 4 barcos. O resto temos todos no Cantábrico, e, bueno, estamos deseando que veñan de volta para empezar cada sardiña, ver o pueblo con unhas condicións que nos gusta ver, que cheo de barcos e xente traballando. Quedan pouco máis de 3 semanas para o peche da campaña do Bocarte e por iso en Portosín poñen a vista xa na sardiña. Moitas destas embarcacións volverán á ría para traballar dende aquí, mentres que moitas outras optarán por diferentes latitudes. Si é verdad que están collendo os cupos correspondientes, o peixe está se desplazando entre o oeste e o leste, ahora mesmo están chegando xa a Asturias, empezaron xa en Santoña, estuveron en Ondarroa, vai variando os sitios, pero, bueno, en principio que sí que estuvo ben. Entendemos que quedarán 3 semanas de cuota de anchoa, máis ou menos. Entendemos que agora para antes de San Xoán supoño que se empezarán a baixar, algúns quedarán, outros viránse, pero sí que a sardiña parece que temos moita tamén, e teñen que aproveitar os días e poder satisfacer a pesca diaria.